Que tal, saudos? O peche do asilo de Cambados abordarase no Parlamento de Galicia. O PSDG vai levar a vindeira semana á Cámara Galega unha iniciativa para reclamarlle á Consellería de Política Social que manteña un encontro co alcalde de Cambados. Ademais, os socialistas levarán tamén emendas aos orzamentos da Xunta para o ano que ven para que o Goberno adquira o Pazo de Monte Sacro ou acepte os terreos que ofrece o Concello para construir unha nova residencia pública. De contado, seguimos falando deste asunto. Antes, outras novas. A Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático participou esta mañá nunha plantación de sobreiras no Parque Natural de Corrubedo. Ángeles Vázquez abogou pola recuperación deste tipo de especies autóctonas para garantir a preservación da biodiversidade dos parques naturais de Galicia. O alumnado do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Lourizán estáse a encargar destes traballos en Corrubedo. Rematou o obradoiro de emprego na especialidade de actividades auxiliares de conservación e mellora de montes levado a cabo de xeito conxunto polos concellos de Noia e Lousame. Nesta acción formativa participou no último ano unha vintena de alumnos. Esta mañá tivo lugar a súa clausura coa entrega de diplomas. Vilagarcía implementará cambios no parking de Xoán 23 a partir do 1 de xaneiro. Dende Aninovo, o aparcadoiro, xestionado agora polo Concello, ampliará os seus horarios. Será de luns a sábado de 8 da mañá a 10 da noite, incluindo tamén os sábados pola tarde. Nos meses de verán, entre xuño e setembro, as instalacións van permanecer abertas ata as 12 da noite. A ruta do Viño Rías Baixas segue sumando recoñecementos. Acaba de facerse con 2 galardóns no marco da 7ª edición dos Premios de Enoturismo das Rutas do Viño de España. O proxecto de Enoturismo a Pedais foi recoñecido como a mellor iniciativa enoturística. Ademais, a adega Fillaboa, da subzona do Condado do Tea, foi considerada como o mellor rincón enoturístico. A Pobra celebra este sábado un obradoiro sobre o reino dos fungos. Vai estar centrado na súa importancia para os nosos ecosistemas e tamén abordará técnicas para que os poidamos cultivar na casa. Trátase dunha actividade de balde para que non fai falta inscripción previa. E completamos portada cunha proposta cultural en Rianxo. O Grupo Aresán a Tenencia Teatro representará este sábado a obra Unha rosa e unha rosa. Trátase dunha adaptación do texto de Suso de Toro. A cita este sábado ás 8 do serán no Auditorio de Rianxo con entrada de balde. Agora sí, imos comezando as novas do día en Canal Rías Baixas. O peche do asilo de Cambados abordarase no Parlamento de Galicia. O PSDG levará a vindeira semana á Cámara unha iniciativa para reclamarlle á Consellería de Política Social que manteña un encontro co alcalde de Cambados. Samuel Lago leva máis dun ano reclamando polo menos que se celebre esa xuntanza con Fabiola García. Pretende tamén que a Xunta se comprometa a garantir prazas públicas para a localidade. Ademais, os socialistas levarán tamén emendas aos orzamentos da Xunta para 2025 para que o Goberno adquira o Pazo de Monte Sacro ou acepte os terreos que ofrece o Concello para construir unha nova residencia pública. Dende o PSDG acusan ademais a política social de negarse a garantir prazas públicas para maiores no Salnés como excusa para subvencionar a residencia de Domusví en Ribadumia. O asilo cambadés vende pechar definitivamente as portas logo dos anuncios das súas xestoras que tiñan o inmoble en venda dende setembro de 2023 e sen acoller novos residentes. Os 70 maiores que vivían ali ata o momento foron reubicados pola Congregación das Hermanitas dos Anciáns Desamparados por toda Galicia sen que poidan contar, denuncian os socialistas, coa colaboración da Xunta. Mais asuntos, a Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, participou esta mañá xunto co alumnado do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Lourizán nunha plantación de sobreiras no Parque Natural de Corrubedo. Ali abogou pola recuperación deste tipo de especies autóctonas para garantir a preservación da biodiversidade dos parques naturais de Galicia. A Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, participou esta mañá no Parque Natural Complexo Dunar de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Vixán nunha plantación de sobreiras que estaba a realizar o alumnado da Escola de Capataces do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Lourizán.
En total plantáronse unhas 120 árbores desta especie autóctona, contribuindo así á conservación ambiental deste espazo protegido. Vivimos nun lugar maravilloso chamado Galicia. Ese lugar maravilloso é un espacio onde somos a comunidade autónoma que máis reducimos a emisión de gases contaminantes. Estamos nun 60%, polo tanto, presumide, porque vos formades parte de todo isto. Pero tamén estamos nese lugar maravilloso onde a parte forestal, os nosos bosques e os nosos parques pois son capaces de absorber 9,7 millóns de toneladas de CO2 o ano. É dicir, o 25% de todo o CO2 que se absorbe a nivel nacional faino esta comunidade autónoma, faino Galicia. Pero hai outra parte, e esa parte é hai que restaurar espacios. Con que temos que facer a restauración de espacios? Bueno, pois con árbores como poden ser sobreiras. Este tipo de accións de mellora e protección da biodiversidade van en liña co Plan Reitor de Usos e Xestión deste Parque Natural, que foi aprobado no ano 2021. O abeiro do cal xa se levan investidos nos últimos anos uns 2,5 millóns de euros. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, presidiu esta mañá o acto de clausura do Obradoiro de Emprego Conxunto levado a cabo polos concellos de Noia e Lousame. Na experiencia formativo laboral, no módulo de actividades auxiliares de conservación e mellora de montes, participaron un total de 20 alumnos destes dous municipios. Despois dun ano, os 20 alumnos do Obradoiro de Emprego na especialidade de actividades auxiliares de conservación e mellora de montes, levado a cabo de xeito conxunto polos concellos de Noia e Lousame, daban por concluída a súa experiencia formativo laboral. Fixérono co acto oficial de clausura, no que se procedeu tamén á entrega de diplomas a cada un dos participantes. O acto estivo presidido pola delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo. Na súa intervención felicitou aos alumnos polo seu traballo, ao tempo que destacou a importancia deste tipo de iniciativas levadas a cabo pola Xunta, que buscan mellorar a empregabilidade. Se os abre unha grande oportunidade porque vades a ter un certificado de profesionalidade, que non só é válido para Galicia, sino que é válido para toda España. Con esos certificados de profesionalidade e esas opciones que os deron, comentaba Fernando en relación a que algúns poden ter a certificación da ESO, pois os van a abrir moitas portas. Unha cuestión esta da inserción laboral, na que incidiron tamén os responsables municipais de ambos concellos. A mellora dos coñecementos en materia formativa, pero tamén en materia práctica, e o que esperamos todos é que esta formación vos sexa de utilidade no futuro de cara á incorporación ao mercado laboral e tamén que esa formación vos sexa útil para, digamos, a vida cotidiana e para desenvolver outras tarefas futuras. Aos alumnos desexarlles que consigan un traballo, que isto foi un curso formativo, entonces eu entendo que ao terminar este obradoiro que tendes que conseguir é un traballo, creo que é a meta. Xa fixaste do primer paso, acabar a formación, e a meta é incorporarse ao mercado laboral. Dende a Xunta destacaron tamén este tipo de iniciativas que reforzan a colaboración institucional entre a Xunta de Galicia e as entidades locais. Na convocatoria deste ano, na provincia da Coruña, haberá 6 novos obradoiros deste tipo, entre os que se atopan novamente o de Noia e Lousame, cun investimento total de máis de 2,5 millóns de euros. E seguimos a falarlles de formación, últimas prazas no Programa Integrado de Emprego 2024-2025 que de forma conxunta levarán a cabo os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra. O programa dirixido a desempregados busca mellorar as capacitacións dunhas 100 persoas. Nel inclúense cursos de formación orientados aos sectores productivos da comarca e as persoas asistentes van recibir unha axuda de 10 euros ao día por asistir ás diferentes accións formativas. Nesta edición, a oferta formativa inclúe contidos tan diversos como técnicas de limpeza e departamento de pisos, eventos, catering e banquetes, cociña básica ou preparación de peixes e mariscos para a industria e venda, entre outros. Para máis información, os interesados poden dirixirse a través do enderezo electrónico emprego@boiro.gal ou tamén nos números de teléfono 659 24 79 63 ou 650 04 24 09. O programa está financiado pola Consellería de Emprego, Comercio
Comercio e Emigración da Xunta e o Ministerio de Traballo e Economía Social. Vilagarcía implementará cambios no parking de Xoán 23 a partir do 1 de xaneiro. Dende Aninovo, aparcadoiro xestionado agora polo Concello, ampliará os seus horarios. Será de luns a sábado de 8 da mañá a 10 da noite, incluindo tamén os sábados pola tarde. Nos meses de verán, entre xuño e setembro, as instalacións van permanecer abertas ata as 12 da noite. O Concello indica que estas melloras continuarán en breve, á espera de que a compra da nova maquinaria permita seguir ampliando o servizo, coa idea de que o parking poida estar operativo tamén os domingos e con máis horas. Ademais, o goberno local ten xa moi avanzada a ordenanza que facilitará, por un lado, bonificar unha hora de uso a todos aqueles condutores que acrediten ser residentes no municipio vilagarcián e, por outro, dar forma ao acordo coa Asociación Zona Aberta para que poidan obsequiar con vales dunha hora de parking aos clientes do comercio e a hostelería locais. A intención é que esta mesma fórmula se aplique no aparcadoiro subterráneo da Concha, que xa é de propiedade municipal, e, de ser o caso, no da Praza de España, se é posible o acordo co Plan Nacional contra as Drogas para a súa adquisición. E tamén en Vilagarcía a cousa parece que vai mellorando na contorna do novo Mercadona. Logo dos atascos dos últimos días na zona foise recuperando a fluidez. A petición do Concello Vilagarcián, a empresa abriu as barreiras do seu aparcadoiro para evitar tapóns na avenida de Valle Inclán, unha medida provisional mentres Mercadona non recúe varios metros cara ao interior da súa parcela ese sistema de control que provocou importantes retencións en especialmente a xornada de apertura do establecemento luns pasado. Tamén houbo certas complicacións o martes coincidindo co día do mercado. Moitos veciños advirten que esta situación vai se repetir nos días que haxa feira, martes e sábado, e que os atascos nesa zona van ser constantes. Con todo, dende o Concello creen que non estamos ante un novo problema de mobilidade, entenden que a novidade da apertura influiu neses atascos, do mesmo xeito que sucedera hai agora 7 anos cando abrira o Alcampo na zona da Florida. Lembran que despois dos problemas dos primeiros días, a circulación nesa zona acabou por normalizarse. En Ribeira, o PP levará unha moción ao vindeiro pleno que garda relación co estado no que se atopa a Rúa Romero Ortiz tras o derrube da coñecida como Narcocasa. Os populares pídenlle ao goberno municipal que execute con fondos que proveñen do Instituto Galego da Vivenda e o Solo o derrube dunha segunda casa que aínda permanece levantada nesa zona e se proceda a posta a punto dese espazo para crear ali unha área de lecer para goce da veciñanza. Os populares temen que o edificio en cuestión poida ser ocupado, polo que tamén lle reclaman ao Concello que tome as medidas de seguridade necesarias no entorno para evitar outro foco de conflictividade. Bueno, na Pobra organizan este sábado un obradoiro centrado no reino dos fungos. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O GAL Ría de Arousa pon sobre a mesa todos os proxectos postos en marcha ao seu abeiro. Foi nunhas xornadas organizadas polo Grupo de Acción Local no Auditorio de Vilagarcía. Dende o seu nacemento no ano 2016, a entidade desenvolveu un cento de accións, proxectos que lle permitiron xestionar unha axuda pública de 5 millóns de euros e que supuxeron a creación de máis dun cento de postos de traballo. O GAL Ría de Arousa ten un total de 47 entidades sociais repartidas entre ambas as dúas marxes da ría. A xornada na que se fixo o balance do seu traballo asistiu o alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, e o conselleiro do Mar. Alfonso Villares destacou o carácter dinamizador dos GALP, definíndoos como axentes determinantes no impulso da actividade e o patrimonio marítimo pesqueiro, así como da economía vencellada á cadea mar-industria. Aproveitou tamén para avanzar que no 2025 a Consellería do Mar vai consolidar o orzamento que destina a estes organismos, cifrado en preto de 20,5 millóns de euros. Máis cousas, a Pobra celebra este sábado un obradoiro sobre o reino dos fungos. Vai estar centrado na súa importancia para os nosos ecosistemas e tamén abordará técnicas para que os poidamos cultivar na casa. Trátase dunha actividade de balde para que non fai falta inscripción previa.
O Xardín Veciñal do Centro Sociocultural da Ribeiriña collerá este vindeiro sábado un curso sobre o reino dos fungos. A actividade organizada polo Concello estará impartida por Agrofloresta Viva. O vai a realizar Agrofloresta, que foi tamén quen participou dentro deste proxecto, e convidamos a toda a veciñanza que tanto teña interés polos fungos ou non, a que veña a disfrutar desa xornada, porque non só vai ser unha xornada de aprendizaxe, podemos decir académico, sino tamén de disfrute do que pode supoñer o contacto directo ca natureza. Agrofloresta Viva, pero da man de David García Pose e David Botana, que saben moitísimo do reino dos fungos, pois eso, nos van a explicar como cultivar shiitake en tronco, cultivo de quin estrofaria, que é un fungo moi adecuado para a horta, e o tricodermas, cultivo deste inóculo, o sea, inocular este fungo para gañar saúde na horta tamén. O taller será de balde e desenvolverase entre as 10 da mañá e as 2 da tarde. Non requirirá inscripción previa. A Ruta do Viño Rías Baixas segue sumando novos recoñecementos. Acaba de facerse con 2 galardóns no marco da 7ª edición dos Premios de Enoturismo das Rutas do Viño de España. O proxecto de enoturismo a pedais foi recoñecido como a mellor iniciativa enoturística. Ademais, a adega Fillaboa, da subzona do Condado do Tea, foi considerada como o mellor rincón enoturístico. A Ruta do Viño Rías Baixas volve estar de parabéns. Acaba de recibir 2 galardóns nunha nova edición dos Premios de Enoturismo Rutas do Viño de España. Pues desde la Ruta del Vino Rías Baixas estamos, la verdad es que muy contentos por el resultado de estos 7º premios de enoturismo que saca de manera bianual el Club de Productos Rutas del Vino de España, en el que esta edición Rías Baixas ha obtenido 2 galardones, ¿no? O primeiro dos recoñecementos foi para a proposta Enoturismo a Pedais, que foi recoñecida como a mellor iniciativa enoturística. La verdad es que estamos muy orgullosos por este proyecto que intenta aunar deporte y enoturismo y discurrir rutas muy bien ejecutadas en la que pues esos deportistas puedan disfrutar del enoturismo a la vez que hacen deporte. Nos últimos tempos este tipo de propostas van gañando máis e máis adeptos grazas ao tirón do cicloturismo, unha práctica que mestura actividade física, paisaxe e patrimonio. Queríamos hacer rutas cicloturísticas para todos los públicos, pero que ya quedasen establecidas para siempre, ¿no? Que ese deportista ya supiese dónde empezar y dónde acabar. Son rutas circulares en la que discurren entre bodegas, ¿no? Con la idea de que ese deportista pueda parar durante el camino, visitar una bodega, disfrutar de un mirador donde hay unos viñedos maravillosos. Y tenemos varias rutas establecidas. Hay 4 rutas, 2 en el Salnés, 1 en el Condado y otro en el Rosal. Cada unha desas rutas conta cun vídeo promocional. Hay un vídeo promocional de cada una de las rutas en el que un embajador relacionado con el deporte o relacionado con el vino cuenta un poco su experiencia, cómo ha vivido esa experiencia en esa ruta, y la idea es que tener ese material disponible, ¿no? Esas rutas disponibles para que esos deportistas entren en nuestra web, descarguen ese track y puedan vivir una experiencia deportiva y enoturística combinada. Mais alá deste proxecto de enoturismo a pedais, a Ruta do Viño Rías Baixas fíxose con outro recoñecemento neses premios de enoturismo das Rutas do Viño de España. Trátase do premio ao mellor rincón enoturístico, que foi para a adega Fillaboa. Pues estamos muy orgullosos y muy contentos, y desde aquí nuestra enhorabuena a Bodegas Fillaboa, que ha tenido el galardón de mejor rincón enoturístico de toda España. Yo creo que es un importantísimo galardón que posiciona a Rías Baixas en primerísimo nivel, y la verdad es que muy orgullosos. Esta adega pertence á subzona do Condado do Tea, está situada en Salvaterra de Miño, entre os ríos Tea e Miño. E rematamos o tempo das novas achegándonos hoxe ata a Casa da Cultura da Pobra para visitar a exposición Retratos na Memoria. Trátase dunha mostra que mestura pintura e fotografía cun enfoque social. Nela recóllense un total de 27 obras de óleos e 17 instantáneas que aproximan ao público as persoas usuarias do centro de día da localidade, a quen se lles quere tamén render un homenaxe. Os autores desta exposición son a fotógrafa Paola González e o pintor Andrés Bernal. Poderá visitarse ata o 18 de decembro. Deste xeito, poñemos hoxe o punto final ao tempo das novas aquí en Canal Rías Baixas. De contado o programa Orixe e Calidade con toda a información do sector vitivinícola.